Un dos nosos socios liounos para ir a un encontro en Compostela en torno á arte do combate e, ademais, aproveitamos para facer unha excursión. Despois diso, acudimos á Cidade da Cultura á exposición Orixes, unha actividade de realidade virtual que nos presenta como foron as primeiras experiencias de vida no planeta Terra, pasando desde os primeiros seres vivos, pasando polos dinosaurios e acabando cos homínidos. E acabamos o día co clásico servicio de orientación académica da USC.